momento non temos ningunha noticia de Inditex, polo tanto, estamos falando xa de ampliar o mes de decembro, novas convocatorias de folga, en vista do éxito destes dous días. Que non pañen enriba da mesa, algo xusto para as traballadoras das tendas, temos que seguir coa loita! E o motivo da nosa folga destes dous días é que a empresa non está disposta a corrixir a diferencia salarial que hai nas dependentas das tendas e, por culpa deso, temos unhas condicións moi precarias de salario e de condicións laborais que non se equiparan co resto de persoal da mesma cualificación de Inditex. Isto produce unha discriminación moi grande nun sector que é casi mayoritariamente de mulleres a tempo parcial, que isto ainda empeora máis a diferencia salarial co resto de traballadores a tempo completo. Conseguimos que se sentase a empresa a negociar, a empresa puxo unhas cantidades de suba, que son 120 euros. Eses 120 euros, a través de moitas asambleas, tanto en Santiago como en Ferrol e na Coruña, as traballadoras rechazamos e rexeitamos ese incremento que propón a empresa porque é totalmente insuficiente. Por eso, convocamos estas dúas xornadas de folga, pero, mentras tanto, a semana pasada, Comisións e UGT firmaron en Madrid. As traballadoras isto aínda lles pareciu peor porque non temos nin capacidade para negociar as dependentas das tendas cara a cara ca empresa, ca nosa representación legal, e deciden uns señores de Madrid que non teñen representación aquí sobre o que imos cobrarnos ou non nas tendas. Aquí están! Aquí están! Aquí!